as diferentes plantas específicas solo deste lugar, pois se van adaptando ás diferentes climatoloxías que se van dando ao longo do ano. Imaginadevos un día de moita chuvia, moitos ventos. As plantas non marchan daqui porque están super agarradas e con ese agarramento que fan, o que están facendo é sostendo esa area. Se non fora por elas, a maior parte desta area non estaría aquí. A gaivota normalmente ven ás illas no seu período reproductivo. Cando remata ese período e os seus fillos poden xa ser independientes, normalmente regresa a terra e pasa os invernos en terra. Porque as illas, todas as illas, están protexendo as bocas da ría. Entonces, como vos podedes imaginar, os invernos aquí son un pouco máis difíciles que en terra. Vamos a salir por aquí. Do outro lado están os restos da fábrica de papel. Viña un señor que dixen, eu de neno vivín aquí, me fui cando era neno. Nesa volta do propietario, bueno, pues a pesar de que había que volver outra vez a pagar ese alquiler, non todo foi malo. Cando veu para aquí, para a illa, lle comprou un tractor, vale, os habitantes de aquí para facilitarlle os traballos, lles comprou un xenerador para poder ter algo de enerxía eléctrica, e ali ao fondo, que vedes que ali entre aquelas rocas hai como unha parede, lles construiu un depósito de auga para que puderan ter como unha corriente, non, de auga potable. En 2007 en que o Estado chegou a un acordo co propietario, entón se lle comprou a illa e desde ese momento a illa xa é completamente pública. Entón agora nos vamos É que aquí había como un forno debaixo deses árboles. Si no quieres, naquela época tampouco se sabía nadar, bueno, imaginadevos, non, o que pasou. Entonces, de repente, moitos gritos, o barco sen luz, a xente intentando tirarse as balsas de salvamento, mogollón de ruido. Entón, aquí na illa, normalmente, non se escoitaba nada, non se escoitaba o silencio da illa, o sonido do mar e nada máis. Era de noite, pero o fareiro tiña un can. Entón, o can, non acostumado a escoitar tantos ruidos, empezou a ladrar moito. Despertou o fareiro, entonces o fareiro saiu a ver que lle pasaba ao can. E o can fixo esta demanda de ven, sígueme, que te voy a enseñar lo que está pasando. Entón solamente tuvo que baixar esas escaleiras, acercarse aí un pouquiño, e xa se deu conta do que estaba pasando.